Ola, son Óscar e hoxe puxenme todo guapo para explicarche como activar Netflix no Deco 4K DR. Para acceder a Netflix no Deco 4K tes dúas opcións. A primeira é pulsando no botón da casa no mando do Deco 4K. Aquí, como ves, tes un acceso directo. Pulsas aí e comeza a configuración. Se non tes Netflix contratado, dalle a comezar o mes gratis. No caso de que teñas usuario, vas a iniciar sesión. No meu caso, non teño Netflix, así que vou probar o mes gratis. Aquí que correo poño? O meu. Unha vez que poñemos o correo, imos a seguinte. Dixlle se quere recibir notificacións, no noso caso non. Aquí, se lle das a iniciar a túa suscripción, xa estaría. Podes cambiar o plan. Netflix ofrece 3 plans. Un básico para unha pantalla en calidade SD por 8 euros mes, unha vez que remates o mes de proba gratis. Outro estándar para ver en ata 2 pantallas por 11 euros mes, calidade HD, e para 4 pantallas en 4K. Escolles o que te interesa e daslle a seguir. Unha vez que xa tes establecido cal é o plan que queres, inicia a suscripción, aceptas os términos e listo, xa tes Netflix na túa tele.